Bueno, pois, igual que os meus compañeiros, gustaríame agradecer ao Consello da Cultura Galega e ao Concello de Redondela por acollernos aquí e, sobre todo, a Pablo pola súa impecable organización, no que creo que estamos todos de acordo e todas. E tamén quero agradecer a Pablo en particular que me puxese a última, antes, obviamente, da conferencia plenaria, pero a última ponencia, digamos, propiamente dita, porque eu creo que en todas as contribucións que escoitamos ata agora atopei algo que resona moi directamente do que vou falar, aínda que, non sei, eu nestas cousas sempre me sinto como unha outsider, como musicóloga, pero, bueno, igual ao mellor me refiro a algunha das outras ponencias, pero vou procurar non facelo moito, porque tamén penso que é interesante que cada un de nós poda ver estas conexións e, obviamente, todos veremos as cousas de xeito un tanto diferente. Si, bueno, eu vou falar do libro de Cantares de Julián Orbón. Eu empecé a traballar o tema de compositores exiliados hai uns 12 anos e tamén empecé a ler historiografía literaria do exilio e historiografía histórica, digamos, do exilio. E sempre me chamou a atención que outras disciplinas parecían ir moito máis adiantadas que a musicoloxía do exilio, a musicoloxía española, porque a musicoloxía española desde principios dos 80 sí que leva facendo un traballo importante de recuperación de nomes, de obras, etc. Pero a reflexión historiográfica sempre me pareceu que estaba como menos desenvolvida, que íbamos un pouco detrás, non detrás, pero un pouco de retraso se cadra con respecto a outras disciplinas, non? En este sentido, bueno, para min foi unha grande influencia poder ler os traballos de Maripaz Valibrea sobre a historiografía literaria do exilio e, sobre todo, o concepto de modernidade. Desentrañar o concepto de modernidade ou modernidades na historia da música no exilio tamén para min é unha cousa fundamental, non é redescubrir toda esa diversidade de proxectos de modernidade que tiñen os varios exiliados. Iso por unha parte, porque eu penso que esta diversidade non sempre se recoñeceu como se debería dentro da musicoloxía española. A musicoloxía española empeza sobre todo principios mediados dos 80, moito coa Universidade de Oviedo, Emilio Casares, que é catedrático ali e tal, e moitas veces se identifica compositor no exilio con compositor da xeración do 27, que tamén nos falaba onte Samuel, non? Entón hai unha certa identificación, unha certa generalización, non? Que todos estes proxectos modernizadores dos compositores exiliados coinciden co deste grupo máis reducido, obviamente, de compositores madrileños ou afincados en Madrid, que están en torno á residencia de estudiantes, que están tamén moi relacionados coa institución libre de ensinanza, algúns deles, que son unha esquerda así liberal e tal, e que musicalmente se inspiran máis en París, en Debussy, en Ravel, en Stravinsky, na música rusa, non tanto, por exemplo, na música de Schoenberg, que era unha música austroxermánica. Entón, dáse unha certa... Dáse un pouco por feito que todos a grande maioría de compositores exiliados entraban dentro deste molde, e ás veces mesmo incluso se intenta forzar algúns compositores dentro deste molde, e, por exemplo, se ignora outras visións de modernismo e modernidade, como, por exemplo, moi obviamente, os compositores de áreas de fala catalana, Cataluña, obviamente, Mallorca, Illas Baleares. Tamén se ignora, por exemplo, os proxectos, digamos, que estaban máis á esquerda, ou demais de sindicalismo socialista, por exemplo, sindicalismo musical, ou tamén, como dixen, os que atopan a súa inspiración no modernismo da segunda escola de Viena, de Austria, Alemania, máis que de París ou de Rusia. E logo tamén outra destas friccións é que tamén na historiografía da música española ás veces tendeu a esquecerse que o réxime franquista non é unitariamente en todo momento un proxecto antimodernista, tamén ten obviamente as súas componentes de querer apostar por unha certa modernidade, E aí sí que atopamos ás veces que en certos momentos o réxime franquista
recurriu aos compositores exiliados para intentar legitimar certos procesos de modernización, non? Por exemplo, en 1964, ano moi importante, non? Porque son os 25 anos de paz e todo isto, pero ese ano organizouse tamén o Festival de Música de América e España e trouxose a tres compositores exiliados, bueno, trouxose a obra de tres compositores que se exiliaran, que levaban 25 anos exiliados, non? En toda a documentación deste festival pois faise un certo intento por dicir, bueno, pois estes señores que viven fuera, non? O sea, non explicaban que eran exiliados, pero viven fuera, están fuera, daban a entender porque estes compositores que estaban fora empezaran a poñer en marcha un certo proxecto modernizador que logo se frustrara por razóns que obviamente non explicaban, pero que logo, agora naquel momento, en 1964, este proxecto estaba sendo levado adiante pois por unha nova xeración de compositores, non? Como Cristóbal Hafter, que morreu pois non hai tanto, non? Igual vos soa. Entón, pois, este tipo de cousas pois, tamén sempre me pareceu que a musicoloxía española pois, non os tratara moito, bueno, cando eu empecé pois, non os tratara aínda moito, e dábase un pouco por feito non, pois, que a recuperación dos compositores exiliados españois empeza nos anos 80 coa democracia, o sea, que se volvía a traer a xente que estivera totalmente ausente, cando realmente a idea de que estiveran totalmente ausentes pois non é correcta, porque estaban en programas, o sea, estaban daquela maneira, pero estaban, non? Entón, pois, non se, digamos, non se problematizaban, non se prestaba atención a este feito. A figura de Julián Orbón, na miña opinión, é moi interesante para seguir profundizando nestas cuestións, porque é un compositor que presenta varias particularidades na súa traxectoria con respecto a outros compositores exiliados. Bueno, este Orbón, e unha destas particularidades que se cadre a máis definitoria é o perfil xeneracional, como creo que non tedes as datas de nacemento e morte, pero Orbón nace en 1925 e morre en 1991, entón, pois, como xa podedes deducir, é máis novo, non, que a maioría dos compositores que marchan, digamos, no 39 ou moi pouco despois do 39. Tiña nada máis que 14 anos cando abandona España, porque era en 1940, e non tiña ningunha militancia política, bueno, era moi novo, obviamente. Entón, máis ben, se trata digamos, dunha ausencia, dunha marcha que ten que ver pois razóns de supervivencia, razóns familiares. O pai de Orbón era Benjamín Orbón, que era pianista, el nacera en Avilés a finais do 19 a principio, bueno, pouco despois, ela fincouse en Cuba dando clases de piano, non tiña un conservatorio no que daba clases de piano. Entón, ao mesmo tempo, pois deixou a Julián Orbón coa nai en Avilés, bueno, toda a guerra civil, o pai estaba en Cuba, Julián Orbón estaba coa familia de seu pai en Avilés, e ao final da guerra civil, pois o pai decide que tamén, pois que se una Julián a él, pois pola situación, o sea, tiña medo pola situación que había, non, de inseguridade e tamén, pois, de penuria económica, non? Xa temos escoitado pois, a Bárbara, non, falando desta segunda xeración de exiliados. Bueno, Orbón, claro, en puridade non é segunda xeración, porque el nace en Asturias e marcha para Cuba de novo, pero sí que hai un paralelismo, penso que importante, porque Orbón, ao ser tan novo, como veremos, cando marcha de España, de Avilés, pois non tiña nunca puido desenvolver un coñecemento directo, profundo da política e da cultura españolas. Entón, este coñecemento, como veremos, para ele sempre foi un pouco de segunda man. Isto tamén influe en como aborda a súa creación musical e como aborda estas cuestións da modernidade musical. E logo, por outra parte, pois Orbón, ao nacer máis tarde, tamén morre máis tarde, non? E, por iso, pois, vive os primeiros anos da democracia, pois, o sea, é quen de vivilo, non? Que outros, pois, xa morreran. Entón, pois, eso, pois, pode ser parte de procesos de recepción e memorialización na democracia que, noutros casos, pois, non se puideron dar. En esta charla voume centrar na súa última obra, Libro de Cantares, que foi escrita xustamente neste período, foi escrita en 1987, e foi estreada na súa totalidade o ano seguinte, non?
Parece unha obra moi interesante a tratar neste foro porque proporciona unha nova ollada sobre estas cuestións de modernidade, modernismo musical e cal era este proxecto de Orbón, sobre todo cal era este proxecto en relación á tradición musical española, da que tamén falarei, e tamén, por outra parte, o contexto en que esta obra foi estreada en Asturias, incluso escrita, pois resulta interesante para estudar estes procesos de memorialización e de integración dos compositores desplazados, exiliados en certos cánones ou narrativas. Vou empezar facendo unha panorámica da traxectoria de Orbón, porque penso que é moi importante para entender cal é a súa bagaxe cando se estrea esta obra. E como xa dixen, Orbón chega a Cuba en 1940, estudia piano con seu pai e tamén empeza a compoñer, aínda de bastante novo. En 1946, a súa sinfonía en do é estreada na Habana por Erich Kleiber, que era un director de orquestra moi famoso, entón era realmente un aval moi forte, a unha idade moi temperá. E tamén empeza a integrarse no chamado grupo Orígenes, que era un grupo literario no que estaba José Lezama Lima, e outros, pero Lezama Lima é o máis coñecido. E pouco despois, aínda moi novo, empeza a estar activo no movimento musical panamericano. Isto era unha iniciativa con bastante financiación por parte de institucións estadounidenses tamén, que intentaban un pouco crear esta idea da irmandade musical entre compositores das dúas Américas, digamos, un pouco como alternativa á hexemonía europea. Entón, Orbón empeza un pouco a ser parte deses círculos. Estudou en Tanglewood. Tanglewood é un festival de música moi coñecido. Estudou ali con Aaron Copland, que é o grande compositor, digamos, estadounidense desa época, moi integrado tamén en todo o movimento panamericano. Coñeceu outros compositores de diversos países. En 1954 tivo un premio importante pola súa obra Tres versiones sinfónicas. Fai un pouco de carreira nestes ámbitos, que logo, como veremos, é importante. Políticamente, Orbón inicialmente apoiou a Revolución Cubana, tiña simpatía pola idea de xustiza social, pero tamén era moi católico, practicante. En 1961 decide que o anticatolicismo da Revolución non vai con el e marcha primeiro á Cidade de México, e ali está 2 anos dando clase no conservatorio, e despois, 2 anos máis tarde, aséntase en Nova York. Curiosamente non morre en Nova York, morre en Miami, de visita a un festival, porque sabedes que en Miami é a grande comunidade cubana en Estados Unidos. Pero é realmente cando está en Nova York que sigue asentando o seu prestixio nestes círculos panamericanos, empeza a ser recoñecido como un dos principais compositores latinoamericanos da súa xeración. A súa obra era interpretada, sobre todo Tres versiones sinfónicas, era interpretada con bastante frecuencia polas orquestas estadounidenses. E unha cousa que salta á vista en canto se empeza a mirar un pouco a obra de Orbón é o seu enorme interese pola música histórica española, o pasado musical español. Isto realmente non é ningunha excepción entre os compositores españois exiliados. Obviamente hai aquí, é unha cousa en xeral de moita xente do exilio, tamén en outras artes a xente interesábase polo pasado, eran xa ideas que obviamente xa viñan tamén dos anos 20, recuperar o pasado, a historia e tal. Tamén hai unha influencia, digamos, máis do modernismo musical, tamén con xente como Bartók ou como Stravinsky, eles intentan reaccionar un pouco, digamos, á tradición romántica e posromántica, as grandes estructuras, os grandes excesos, e un pouco miran para o pasado en busca dunha certa autenticidade ou dunha certa, non quero dicir, simplicidade, máis que pureza. Entón, algúns deles o atopan, como Bartók, na música tradicional, e outros como Stravinsky o atopan na música histórica. Tamén temos os comezos do movimento de early music, de recuperación da música barroca, etc. Entón, con Julián Orbón, realmente o compositor dos exiliados, na miña opinión, o que máis
traballa coa música española de xeito máis consistente ao longo de toda a súa carreira e abarcando tamén o maior número de épocas posibles, non? Porque empeza na Idade Media coas cantigas de Alfonso X, co Libre Vermell de Montserrat, e remata no século XVIII, o sea, realmente podemos dicir que todo o arco histórico non da música española, mentres que noutros compositores, pois sí que habíase cadra unha maior selección, non? E moitas veces tamén cun certo aspecto pois político ou ideolóxico, non? O sea, eles intentaban escoller as épocas que o mellor máis se lles axeitaban, non? Para a idea que querían pois transmitir, non? De modernidade. O que resulta tamén pouco usual e interesante, e aí tamén entro un pouco en contacto coas cousas que se comentaron de sociabilidade, este tipo de cousas, pola súa idade, pola súa bagaxe, Orbón non se forma en música histórica española directamente en España, non? O sea, en España nos anos 20, bueno, incluso un pouco desde un pouco antes, pois sí que había un grande interés por recuperar a música histórica española, moita da xente que logo se exilia está dentro dese movimento, Xesús Baligái, do que tocou Samuel unha peza onte, pois son xente que son compositores, pero tamén teñen unha parte de musicoloxía, investigación musical, hai moitas redes, non? E son redes que en algúns casos perviven non despois do exilio. Por exemplo, temos a Higini Anglès, que era un musicólogo catalán, dos primeiros, ou o primeiro realmente que introduciu en España a musicoloxía máis sistemática, non? Que viña de Alemania. Entón, el, bueno, era sacerdote, era cura. Entón, el pois, quedou en España dirixindo o Instituto Español de Musicología, pero ao mesmo tempo tiña contactos con exiliados que traballaran con el pois, antes de marchar, non? Con Roberto Gerhard, que era o compositor catalán, que traballara con Anglés na Biblioteca de Cataluña e logo pois, seguían en contacto, e tamén con Baligái, non? Entón, existían estas redes que sobreviviron ao exilio, pero Orbón non era parte de ningunha destas redes, non? Porque non coñecera ningunha destas persoas na súa estancia en España. Entón, por exemplo, o coñecemento que Orbón tivo das cantigas de Santa María de Alfonso X, pois foron a partir da edición feita por Anglés, non? Esta é do arquivo de Orbón, que está na Indiana University en Bloomington, e podedes ver aquí que hai algunha anotación que outra, non? Orbón compuxo unha obra titulada Tres cantigas del rei, que estaban obviamente baseadas nestas melodías, non? De Alfonso X, non? O libro de Cantares é unha obra que se pode considerar tardía, porque Orbón escribe o grosso da súa produción entre mediados dos 50 e finais dos 60, algunha obra solta, como Preludio e Tiento para a guitarra, que Samuel coñecerá ben. Sí, e o que cabe destacar tamén é que para Orbón este coñecemento profundo, este diálogo coa música histórica española, para el era moi importante para poder cimentar unha tradición de música culta latinoamericana. O sea, el tamén se consideraba, obviamente, como un compositor latinoamericano e pensaba que esta tradición realmente só podía seguir adiante se se miraba cara atrás, cara a Europa, cara a España, Iberia, Hispania, e se utilizaban estes exemplos existentes como piar sobre o que tiña que construirse todas estas cousas novas. Desde que marchou a Cuba e ata o final da ditadura franquista, Orbón só regresou a España e a Asturias unha vez, que foi en 1967. Entón, no 67 fíxose o segundo Festival de Música de América e España. Acabo de falar do primeiro, pois houve un segundo, e Orbón estivo nese segundo festival cunha obra que se chama Monte Gelboé. Aproveitou para visitar Asturias por primeira vez desde a súa adolescencia, puido reunirse con algúns dos seus irmáns que quedaran en Asturias e causaralle unha grande impresión psicolóxica, porque el dicía que non se sentía na casa, digamos, sentía que el se cubanizara ou se americanizara tanto, se latinoamericanizara tanto, pois que non se sentía como se estivese na casa.
Pero isto cambia despois, unha vez na democracia, e unha vez, sobre todo, que está en marcha o proceso das autonomías, que Asturias se constitúe en autonomía e intenta tamén construir a súa identidade e tal. Entón, no 1984, Orbón foi nominado aos Premios Príncipe de Asturias, que obviamente son moi interesantes tamén nesta construción da identidade desta nova autonomía. En 1986, Orbón visitou Asturias para recoller un premio que lle deu unha asociación de música tradicional e tamén en torno a esta época varias personalidades políticas asturianas empezan a ter unha correspondencia con el, que está todo no seu arquivo en Indiana. No 87, Orbón traballou en Nova York no libro de Cantares. O Día de Asturias do ano seguinte, do 1988, interpretáronse dúas cancións do libro e o 13 de decembro presentouse o ciclo completo en Avilés. Por certo, o ciclo completo son 10 cancións e inclúe tamén 4 pequenas pezas para piano, interludio, posludio, preludio, posludio e un par de interludios, É tamén nesta época que Orbón aparece con certa frecuencia nos medios asturianos. Por primeira vez se lle presta unha atención na prensa asturiana, porque en Madrid ao mesmo tempo ou na prensa nacional estaba prácticamente ausente. Aquí o que me parece interesante que atopamos, digamos, 3 tropos nestes artigos, nesta recepción de Orbón. O primeiro deles é que sempre se destaca que é un compositor de grande prestixio internacional, que é esperable ata certo punto. E o segundo tropo é o suposto apego que Orbón sentía por Asturias ou pola súa cidade de Avilés, que realmente é un pouco difícil de defender, porque Orbón realmente nunca mostrara ningún interés, polo menos público ou polo menos no que se conserva no seu arquivo, pois nunca se interesara pola música asturiana, nin tampouco estaba, por exemplo, en asociacións de emigrantes asturianos en Cuba ou en Estados Unidos. Eu non atopei nada que suxerise que se interesaba, pero os xornalistas, sí, es que estaba sempre pensando en Asturias, vale, entón dicían un pouco eso, En cambio, casi ningún destes artigos, só hai un artigo que fala un pouco de como Orbón se sentía incluído nesta identidade latinoamericana. Eles dicían, vive en Nueva York, pero se siente hondamente asturiano. E logo de todo latinoamericano, pois nada. E logo o terceiro tropo que atopamos nestas reseñas é a idea de que Orbón fora un compositor moi descuidado, moi marginalizado e que agora, grazas ás institucións democráticas, que empezaba a volver a ter presenza no seu país. Eu realmente isto poñería un pouco en dúbida, porque, Orbón tampouco tivo unha militancia antifranquista como tiveron outros compositores. Como xa dixen, foi invitado unha vez a Madrid a dar un festival. É certo que non tivo moita máis presencia, pero aquí tamén xoga un pouco un pouco a desidia, máis que a aberta hostilidade por parte da vida musical no franquismo, que un pouco facían sempre os mesmos programas, a mesma música. Entón, así como en algúns casos de algúns compositores, sí que penso que hubo unha intención máis decidida por silenciar ou por manipular, a verdade é que no caso de Orbón non me parece que existise esta intención activa de silenciar un compositor, pero bueno. Así que, obviamente, por unha parte, na prensa asturiana, sí que se dá este proceso, e nas institucións asturianas dase este proceso de seleccionar algúns rasgos da traxectoria de Orbón e un pouco remodelalos para un pouco presentalo como símbolo desta Asturias democrática. Por outra parte, o que resulta interesante é que ao mesmo tempo Orbón no libro de Cantares tamén ten un proceso de seleccionar, de xerarquizar materiais, fontes, etc. Entón, el tamén, ao mesmo tempo que ele está sendo incluído, digamos, nunha memoria ou memorialización de Asturias, el tamén crea a súa propia memoria, que é en parte individual e en parte colectiva. E o interesante aquí é que para crear esta memoria Orbón elixe a música tradicional, que, como sabedes, durante séculos a música tradicional foi vista como a creación colectiva por excelencia, desde o romanticismo. E tamén o que resulta tamén interesante é que
Nesta creación de memoria, Orbón entra conscientemente nun diálogo con outras personalidades que se ocuparon da música tradicional española e asturiana. Entón, un pouco isto que, na miña opinión, o que transmite este proceso que vou explicar, pois é esta idea de que os procesos de creación de memoria centrados en torno á música tradicional case nunca son exclusivamente individuais, porque obviamente nós dependemos dos que recolectaron o folclore antes que nós, que xa obviamente eles pois xa o seleccionaron, xerarquizaron, manipularon, se cadra nalgúns casos. Entón, esta é unha idea que penso que esta obra transmite de xeito moi presente. Si, entón, entra en diálogo con dúas personalidades das que vou falar. O primeiro deles é Eduardo Martínez Torner, que fixo unha composición, pero era sobre todo musicólogo, nacido en Oviedo en 1888. Afincouse en Madrid e estaba tamén moi asociado ao ambiente da residencia de estudiantes. Entón, antes falaba desta idea de que sempre se privilexiou un pouco, digamos, na musicoloxía española este proxecto modernizador da xeración do 27, e realmente Martínez Torner pois un pouco entra dentro deste grupo, non? O sea, podíamos falar de matices, pero un pouco sí que entra dentro deste proxecto. Torner fixo estudos de métrica española, curiosamente, pero sobre todo da música popular asturiana e da música popular galega. Colaborou con Baligay na compilación dun cancioneiro, acabaron pelexadísimos, fatal, pero bueno. Martínez Torner era militante de Izquierda Republicana e tamén foi membro do Consejo Central de la Música na República durante a Guerra. Cando remata a Guerra Civil, exíliase en Londres e morreu ali en 1955. Era colaborador do Instituto Español de Londres, pero realmente, pois, como obviamente non podía volver a facer investigación de campo, pois a súa liña de investigación principal quedou frustrada, non? Non hai ningunha proba, eu non atopei ningunha proba de que Orbón coñecese a Martínez Torner ou sequera se cartease con el. Orbón sí que se carteou así cun par de outras figuras destes círculos de exiliados, de compositores exiliados, pero en concreto con Martínez Torner, novamente sabe a palabra engagement, diálogo, este diálogo a distancia, que non nace de compartir espazos, de compartir prácticas de sociabilidade, senón que se dá puramente, digamos, a distancia. Entón, pois, aínda que sí que hai, obviamente, a nivel fundamental, temos esta conexión entre Martínez Torner e Orbón por ser dous asturianos que viven fora a partir da Guerra Civil, pois sí que se trata de dúas experiencias de exilio bastante diferentes, e tamén relacións diferentes coa música tradicional asturiana. Martínez Torner empeza a interesarse polo folclore asturiano nos anos 10, recibiu axudas da Junta para a Ampliación de Estudios e logo publicou o cancioneiro da lírica asturiana en 1920. No seu contexto, pois era unha obra moi innovadora, utilizaba, novamente técnicas sistemáticas, que viñan sobre todo de Alemania, do estudio da música tradicional en Alemania, pero tamén hai unha parte, eu penso, hai unha parte importante de memorialización no proxecto de Martínez Torner. Non sei se teño, teño aquí un exemplo do cancioneiro, porque Martínez Torner parte un pouco da base de que esta música, que como expresión do popular, estaba desaparecendo debido á urbanización, debido á diseminación de xéneros musicais urbanos. El, con moita xente, ademais desta xeración de músicos, pois el tiña unha opinión moi negativa de xéneros como a zarzuela ou de xéneros como o cuplé. Dicía, que a xente empeza a escoitar estas músicas máis urbanas e todo isto que o noso tesouro estáse perdendo. Entón, el pon esas ferramentas sistemáticas ao servizo de atrapar, de capturar estes repertorios. E polo contrario, con Orbón non dei atopado ningunha proba de que cando el vive en Asturias tivese ningunha relación coa música tradicional asturiana. Imagino que a escoitaría, obviamente, pero non teño constancia nin de que interpretase, nin de que tivese ningún interés particular. Entón,
o que fai Orbón é tomar a obra de Torner para dialogar dun xeito creativo. E neste sentido tamén me gustaría presentar a idea do libro de Cantares como un acto de remediación, no sentido de que toma décadas máis tarde os materiais que Torner tomou de primeira man e logo utiliza para crear unha interpretación un tanto diferente do pasado, que vou explicar un pouco. Entón, como se produce este diálogo de Orbón con Martínez Torner? Bueno, en primeiro lugar, temos a idea de que é o que selecciona, que é o que selecciona Orbón. O cancionero ten un montón de... Non recordo agora mesmo, pero son como 300 ou 400 pezas, é unha obra extensísima, é obviamente imposible integrar todo no libro de Cantares. O que me resulta interesante é que Orbón non inclúe cantos de Avilés, que era de onde era el, eso non o inclúe. Entón, inclúe cantos que son exclusivamente de 3 zonas de Asturias, e ademais que se atopan moi centrais, moi céntricas en Asturias. Temos Oviedo, os Montes de Naranco é un dos núcleos, logo temos a zona mineira de Oller, e a zona do parque, o que sería hoxe o Parque Natural de Somiedo. Entón, así, por exemplo, e como vemos nos manuscritos, temos o título da peza, en este caso Giraldilla 3, porque hai 4, esta é a terceira, entre parénteses a procedencia xeográfica copiada, collida, obviamente, do libro do cancionero de Martínez Torner. Entón, un pouco os tropos que temos aquí sobre Asturias van un pouco na liña de o santuario de Santa María do Naranco, as paisaxes do Somiedo, tamén o tema da minería asturiana tamén importante, pero, por exemplo, logo non temos nada, por exemplo, da costa, é unha parte das Asturias que a Orbón non lle interesou rescatar, e de feito no cancionero de Torner hai moitísimas cancións da costa, pero a Orbón non lle interesaban, é unha idea un pouco máis reducida. Como dialoga tamén Orbón coa obra de Torner? Bueno, aquí é interesante, nalgúns sentidos, Orbón toma as melodías de Martínez Torner, tal e como aparecen no libro, tal como aparecen no cancionero, pero algunha vez sí que mete así algún pequeno twist, algunha pequena variación. Por exemplo, temos unha das cancións para min máis espectaculares que escoitaremos despois, Baile de Pandero, que era un baile que se interpretaba na zona dos vaqueiros, no interior. Pero logo temos cousas bastante interesantes, como é outra das giraldillas. Unha giraldilla é unha canción de corro, originalmente é unha canción de corro, logo ao mellor o tema de corro perdese un pouco, pero é unha canción, digamos. Torner toma melodía, tal e como aparece no cancionero, Orbón toma melodía tal e como aparece no cancionero, pero a esta giraldilla lle pon de acompañamento un ritmo de habanera, que non está na peza, é dicir, a melodía e o acompañamento están en 2 tempos diferentes, que é unha técnica moi utilizada no modernismo musical, é unha técnica totalmente establecida. A ver, imos ver se podemos escoitar o comezo desta habanera. Realmente non hai ningunha grabación comercial desta obra. Entón, isto é dun vídeo de YouTube que conseguín baixar o audio así en plan pirata. Entón, claro, é unha grabación feita en directo dunha interpretación que se fixo no 2011, pero a grabación non é boa, a interpretación seguramente que sí, pero logo a grabación non é moi alá. A ver se damos escoitado. A ver, teño que ir a 8:30.
pois non sei se é que justamente o acompañamento de piano que se escoitase un pouco pois moi busy, non pero justamente o interesante é que este ritmo de habanera ta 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 e a voz pois vai tamén pola súa conta. Claro, isto resulta interesante porque apunta tamén a unha visión da identidade non ou da asturiana pois e da música tradicional asturiana que é máis, digamos, híbrida, non, que a de Torner, non? Torner, como realmente moita xente da súa xeración, tiña unha visión, en certos sentidos, un tanto purista, non, da música tradicional. Entón, por exemplo, Torner, no seu cancionero, hai pezas que di, bueno, esta melodía, pois, bueno, parece que ven de Cuba, non? Entón, non é de folclore puro, non é de tradición pura, non? Entón, ela aínda funcionaba un pouco con estas ideas de pureza, non? Que Orbón, pois, ao integrar, non, pois, esta música tradicional asturiana e poñerlle este fondo de habanera, que tamén vai coa letra, bueno, a letra di, yo no soy habanero, que si lo fuera en el barco llevara la compañera, entón, bueno, obviamente a referencia está aí. Outra cousa que non é a dicir, pero despois do concerto de onte, apeteceme dicila, non, que a primeira peza que tocou Samuel onte era a homenaxe a Claude Debussy de Manuel de Falla, que tamén é unha habanera, non? Iso resulta interesante porque a habanera, aparte de ser, obviamente, unha forma musical da Habana importada a España, a varias rexións, logo exportada, pero tamén ten unha presencia na música culta, non? Xa desde Bizet, xa desde Carmen, non? A habanera famosísima, tamén, bueno, pois con outros compositores. Entón, a habanera, pois, tamén ten unha tradición, non, de aparecer na música culta, sobre todo española, francesa, a veces é un significante de Cuba ou da Habana, a veces é un significante de España, a veces é un significante de algo exótico, así indefinido, pero, bueno, tamén Orbón, pois, eu imagino que era consciente, non, pois, desta tradición. E logo a segunda figura, digamos, coa que dialoga Orbón e Manuel de Falla, que seguramente non necesita tanta presentación. Falla marchou de España aos poucos meses de rematar a Guerra Civil, aínda que máis que por ser perseguido, que realmente o réxime franquista pois intentaba darlle todo tipo de honores, pero el non se sentía pois cómodo, non, sobre todo desde que mataran a Lorca, que era un grande amigo seu, e entón Falla estableceuse en Argentina e morreu ali no 46. Entón, este diálogo entre Orbón e Falla tamén é un diálogo a distancia, non? Porque Falla realmente foi unha figura moi importante para todos os compositores que empezaron nos anos 20, que logo moitos se exiliaron. Realmente moitos deles coñecían a Falla, falamos de Rosita García Scott onte, que era alumna de Falla, outros tamén pois, se escribían con el, incluso a raíz do exilio ou a raíz de vivir fora, pois moitas destas relacións se intensificaron, non, en certa medida. Pero, en concreto, Orbón, novamente, pois, esta relación é a distancia, non? Aínda que desde moi novo, pois, Orbón admirara moito a Falla, escribiu tamén sobre el, non? Nun borrador que ten dunha conferencia que deu Orbón, non sei onde, imagino que nos Estados Unidos, pero Orbón tamén se describe como deudor da idea de nacionalismo de las esencias de Falla, non? Entón, nacionalismo de las esencias quería dicir, é unha idea pois, que desarrollou Falla, que viría a ser, bueno, pois non tomedes os cantos populares, non os collades literalmente, pero tratade de recrear o espírito na vosa música, máis que a letra. O que resulta interesante é que tanto Falla como Orbón dicían iso e logo facían outra cousa, non? Que aí vexo un paralelismo importante. Entón, como xa dixen, pois Orbón sí que toma non os cantos populares directamente de Martínez Torner, o sea, non só toma o espírito, toma a letra, literalmente, e o mesmo que fai Falla nas 7 canciones populares españolas, que é unha obra do 1914, extraordinariamente interpretada, non, e coñecida e influente tamén. E o que fan os dous realmente o tratamento desta melodía popular pois é moi semellante, non, nas dúas obras, e para min hai tamén unha inspiración bastante directa, non? O que temos é a melodía original, pero a armonía xa non é tan tradicional, o sea, a armonía aínda sigue conservando
a estructura fundamental, bueno, a tónica, o dominante, etc., pero se enriquece non, pois, cunha serie de disonancias, non? Que isto é algo moi neoclásico, isto é algo que en último termo pois, podemos entroncalo con Stravinsky, non? Hai esta idea de superpoñer unha melodía bastante clásica con algo así que nos aliena un pouco, se cadra, non, desta melodía. Entón, bueno, eu tiña aquí un exemplo, non, de baile de pandero, e da seguidilla murciana que emprega unhas técnicas semellantes. Vou reproducir un pouco do principio do baile de pandero, non, que tamén é bastante impresionante. E logo xa remato. Interrumpilo aquí, xa para concluir, xa para rematar. Simplemente dicir que o libro de Cantares pareceme unha obra moi interesante, moi única dentro da produción dos compositores exiliados, desplazados, non só pensou pola súa calidade musical, sino tamén polo seu carácter dialóxico, que invita unha lectura un tanto diferente do exilio musical e do seu entendemento da tradición e a modernidade e a relación entre ambas. Por unha parte, temos este tratamento da música tradicional que non se dá de xeito, digamos, directo, senón que mostra unha consciencia de que o propio tratamento da música tradicional non é ahistórico, non pode ignorar os que realizaron ese tratamento anteriormente. E, por outra parte, temos unha concepción diferente do que é esta memoria, esta identidade. En este caso, o que a identidade e memoria asturianas poden dialogar con outros discursos españois, hispanoamericanos, panamericanos, que realmente a dimensión máis panamericana sí que un pouco é bastante único no contexto dos compositores exiliados. Hai outras dúas interpretacións que tivo o libro de Cantares que resultan ilustrativos neste sentido. En febreiro de 1992, en Nova York, esta obra de Orbón programouse con outras 4 obras baseadas en textos de García Lorca, obras de compositores das Américas realmente. Entón, Orbón e Martínez Torner se aliñan con García Lorca. En xullo de 1999 tamén foi programada en Los Ángeles como parte dun concerto de cancións cubanas xunto con compositores crioulos do século XIX e tamén cancións de Bola de Nieve, o pianista. E as dúas ocasións demostran, penseu, as múltiples lecturas que pode invitar esta obra, que espero que siga invitando, e que, sobre todo, espero que poidan levar en algún momento a que esta obra teña unha grabación profesional que non temos e teña unha edición tamén profesional que tampouco temos, un pouco entroncando con esta idea de legados da que levamos falando estes días. Pois moitas gracias.